A ver. Pois, Susana, vou vos dar unha pista para que vexades un negocio que ten bastante cola. Oh. Porque que é o que venden dentro? Bueno, pois son uns gofres que teñen unha forma, pois parece ser moi, oi va, que me mato. Cuidado. Moi cómoda de comer. Parece que non se cae nada, que imos descubrir agora. Esta forma, Samuel, básicamente ven sendo a dun membro, non? Se podría decir que sí, de unha forma fálica. En unha cidade olívica, unha forma fálica. Maravilloso. Xuntamos un pouco de todo. É unha preguntinha, porque o curioso é que levades abertos non moito tempo, pero que está descendo clientes de todo tipo, non? É un goteo continuo. Temos xente continua, unhas colas continuas. É unha cousa que, de verdad, non esperábamos tan exceso e que nos está encantando o recibimento que nos está dando a cidade, como digo. O importante é mollar a puntita, non? Porque está máis rico, non? Non, hai que mollar a enteira. Iso sabemos todos os galegos e todas as galegas que sempre hai que mollar a enteira. Xa mollamos, mollámosla, ben. Moa pinta. Xa que estamos, ¿no? Xa que estamos, polo menos, disfrutalo enteiro. O que sí, se o comes, se o como non falo, así que non podo comer. Ti saberás o que faz. A xente pode seguir pasando, non teñades vergoña, porque eso é outra cousa. Imagino que haberá algún que teña así como un pouco de vergoña cando sempre, proba. Sempre vamos preparados a un reparo da sociedade, porque estamos, pues, pouco a pouco estamos evolucionando, pero hai xente que moitas veces non o entende. Entón o que buscamos é a través da broma, a través máis que do produto, que é unha calidade, buscamos o proceso, a xente que disfrute do que estamos a facer e que se leve un bo recordo, porque é o que necesitamos realmente a día de hoxe. Que beso, ademais, é que simpático. Todo o mundo, nada máis sair, o que fan, compañeiros, é esta imaxe. Collen o teléfono móvil ¿sí? E fan a fotografía. A ver, para Alberto, para ver. Creo que é máis acorde. Que ti terás moita historia de doces con nomes particulares, pero aquí ganoche unha cidade herculina. Fichádevos ben. A ver. Vide conmigo aquí dende este lugar de Coruña e con Roberto. Moi boa tarde, Roberto. Hola, buenas. A ver, preséntanos, que aquí tedes dous doces bastante particulares. Cal aquí eso? Te tengo una cona moderna con chispita de colores y rojita, como le gustan a la mayoría. Y aquí tenemos un carallo tipo latina chorreadita, Pero estamos a falar de dous doces que están a causar auténtico furor, fan referencia, pues bueno, a zonas sexuais, masculinas e femininas. Non sí, sí, quedounos claro. Se non oíron, non podemos fichen, repetir. Por favor, en toda esa ringleira de xente, porque, como dicíamos, parece que está a causar demanda. auténtico furor. Vome a chegar, por exemplo, onde está rapaza? Moi boa tarde, en directo, Batallón de Galicia, como te chamas? Paula. Ai, mira. Calla como a min. A ver, Paula. Ti que vas a elixir hoxe, que vas a Alberto pedir? Segue a comer Ven en directo. Con a gofre que hai que comer de todo. E, a ver, din, a sí. Cuestión é que o nome é tamén Alberto, un revulsivo para vir aquí ou todo o contrario? Todo o contrario. Incluso anima máis Ajá. a vir aquí. E lle vas a botar algún topping, porque atención, ten toppings, non? Sí. Que lle vas a botar? Cada un seu gusto. Pois pensaba botar de noces e chocabela. Ai, mira, vai de ben. Vamos, a mí me gustaría. Entonces, ¿sí? A pedir, por favor, ¿podría ir esta rapaza un cona gofre? Bueno, é así, chamase así. Para que o probre e vou a chegar tamén onda Roberto para que me indique tamén. Tamén quero un. Da parte, a xente pídelle moitos toppings, non? Sí, como a persona quiera. Vai votando yo porque quero que ver que Paula que nos probe a ver se si nos pode decir se si está bo ou non. Vale, cuento. Que van a votar a Paula, rápidamente. Pois choco Abela. Vale, como la quieres. A ver, Paula. Ata o fondo. Bueno, se aposta a pedir. A ver, son temas o tratar de votar os doces. Aquí non falseamos nada. ¿Qué más? Eu creo que xa é suficiente, Paula. Pero se quere máis, deixa. Más apetece que o probes para en directo a ver se está bo ou non. A ver, pero con elegancia. Prepárase. E que xa dice a xente cando vai a probar? Que la disfruten, que la prueben, que se animen a invitar a sus amigos aquí en la calle bailen, ¿sabes? Bueno, pues deseamos a Alberto probando ese otro doce con forma fálica. Vamos a volver con él en directo. A ver si estaba bou, ¿no? Porque lo importante es el sabor, Alberto. Que ya no te queda nada. Ya casi vaya. Alberto, que te cambias. Pero...
Pero... Sí, teño... Al final voy a descubrir, o sea, o meu cumpleaños se voy a descubrir. Ah, al final, gustame comer... No sabíamos pues, nada. Pues, siendo un gofre de toda la vida, que no sabía lo que me gustaba. Parabéns, pero, Alberto. Compañeros, muy fácil de comer, muy saboroso. Parabéns, recomiendo, ande a que venga Paula, también muy valiente. Yo voy a rematar esta, no te acaba, después, que otra. Que creo que hay una así como más oscura que está también, con bastante más pinta. Pues pide otro. Sí, sí. Nada que te sobre... O multirracial también en las sobremesas. También, también. O blanco, o negro, también en las sobremesas. A Duarte gustaría yo también, ¿eh? Espera, íbamos a hacer algo. 7:33. Duarte, queremos ir de nuevo contigo con las pistas. Y he hecho decir si tenías algo.